Felicidades a toda Galicia, a que está aquí, a que está lá e a que está acolá. A todos e cada un dos galegos que están agora mismo sintonizando a Televisión de Galicia, de mil amores, dos seus amigos da Televisión de Galicia, felicidades. Galicia, vexan como imos comenzar este día 25. 80 músicos en escena, as magníficas voces, gaitas e percusións de Treixadura e a agrupación musical do Rosal. Non o perdan, un dos grandes momentos desta noite que recibimos o Día de Galicia.